Como cada 11 de xullo celebras a romería de San Benito, unha das máis populares do Barbanza, atopas en Seráns, ata alí acudiron centos de romeiros a conmemorar o día de San Benito, patrón das erupcións da pel, sarpullidos e verrugas. Centos de fieis foron ata a ermita, onde escoitaron unha misa e participaron da tradicional procesión. A popularidade de San Benito cruza a comarca. Ata a capela, situada en Seráns, en San Pedro de Muro, por todo son, achéganse centos de fieis cada 11 de xullo para pedir os favores ao santo ou para agradecer os xa recibidos. Basta achegarse con fe ao santuario e coller cun pan un pouco de aceite do santo. Con el, frótase a verruga e o pano deixase secar nunha parede do muro que rodea a ermita. O párroco don Julio Cárdenas destacou a afluencia de xente no día de hoxe. Bueno, esta celebración este año es algo muy especial. Hemos contado toda la mañana con mucha participación de los fieles, de los devotos de San Benito. Mucha participación y la verdad que es una fiesta muy bonita, sobre todo donde vemos que el pueblo de Dios, los devotos, vienen a fortalecer su fe y a pedir muchas cosas desde su fe, su corazón y la esperanza a San Benito. A San Benito sí se le atribuyen muchos milagros, pero como sabemos, el milagro, San Benito es un gran intercesor, pero todo depende de la fe de cada uno de los devotos que viene a buscar y a dejarle a San Benito. Quen padece algún problema dermatolóxico acode ao santuario de San Benito a pregar ao santo que lles acalme a enfermidade ou tamén agradecer favores outorgados anteriormente. Para recibir os favores os ofrecidos, soen levarlle ovos a cambio de que retire da súa pel as tan molestas verrugas. Pois mira, vimos aquí por San Benito porque é un santo moi milagreiro. Porque eu tiña unhas feridas así na boca e vin aquí. Aos 15 días pasoume todo, e fui ao hospital do Barbanza a mirar, e non había nin raíz, nin verruja, nin nada. E desde eso, e vivi todos os anos, mentre me dea salud, e poda vir a San Benito de Seráns. É un santo moi milagreiro que se pode vir. A parte, hai aquí unha pulpería que é moi boa, que se atende moi ben, e estáse de maravilla. Esta popular romaría non perde tirón. O que viña dende rapaz continúa volvendo de maior, ata veñen familias enteiras para festexar o santo. Pois parece unha romería moi divertida. Nos que somos de Corrubedo vimos todos os anos, é como unha tradición. Vir aquí, ver a romería, comprar rosquillas, facer o ritual, pedimos cousas, damos unha visita ao Taume que merece a pena, as vistas, a xente. Moitísimo calor, aínda que fixera un pouquiño menos non pasaba nada, pero bueno, é moi agradable. Es que sempre hai xente. Sempre xente, xente de todos os povos de aquí de Pereto, saludas a xente, familia, coñeces amigos, as que venden as rosquillas son sempre as mesmas, nada, merece a pena. Traen o galo, todo merece a pena. Bueno, yo he venido desde muy chiquitina con mis abuelos, ya desde que tenía 4 años, y recuerdo las pedazos sandías que comíamos, que no se me olvidarán jamás, y ahora seguimos viniendo las amigas ya como una tradición, y ya hemos dicho que el día que seamos mayores no podamos venir, tenemos que venir aunque sea traernos en camilla, pero que esta tradición no la vamos a perder. Sí. Coméntanos un poco. Eu santo meu abuelo de meu padriño. Vinde sempre a celebrarlo? Sí. Vindes todos xuntos? Sí. Que tal o pasade? Pois moi ben. E para quen que ir a levar para a casa un recordo, pódese mercar á porta da capela rosarios, medallas ou chaveiros coa imaxe de San Benito, o tempo que se colabora coa igrexa para necesidades variadas. Pois mire, vendo pulseras de nena, de neno, rosarios do San Benito, llaveros do San Benito, e escapularios, pulseras, moi bonitas, moi bonitas. E a xente anima, se levar o recorrido? Sí, que se anima, sí. Alguna costa, pero outra. Leva 2 ou 3. Está pa a familia. Espois tamén levan as estampiñas de San Benito. É así. E as medallas. Que agora... Isto xa é moi antigo, eh? Non faltan a festa rosquilleiras, parte xa da tradición. Que tal o ambiente? O ambiente, houve moita xente nestas misas da mañán, eh? Sí, señor. É a tarde de haber máis. Cada tarde teñen rapaces e tudo.
hai tres misas. Pois está moi ben, está moi ben. Non, non, e cada vez vai, bueno, San Benito sempre foi, Non é que vai a máis, sempre foi. Bueno, vamos tirando, cartos non hai moito, xa sabes, pero... Pero siguen querendo levalas. Sí, ai sí, é tradición tamén. Antes levaban máis paquetes, agora levan menos, porque hai diabetes, hai de todo, entonces. E para repoñer folgos nada mellor que unha tapiña de polvo e churrasco, así non lo comenta Javier Potelo, da Pulpería Loureiro. Hoxe aquí vamos a quitar pulpo e churrasco, típico de unha romería, sobre 150 kilos aproximadamente. Tradición, sí, a verdade que sí, xa é unha, o sitio é pequeno, pero bueno, é unha romería antiquísima. E 150 kilos de polvo? Sí, aproximadamente, sí. E churrasco? Mais ou menos, máis menos, andaremos aí. Nunha cosa máis doutra, claro. E aquí nadie vai marchar con fame, non? Esperemos que non, senón malo, Se non puideron achegarse a desfrutar deste día, teñen unha nova cita no mes de marzo, no San Benito do Inverno.